Ola a todos, somos alumnas do IES Poeta Díaz Castro de Guitiriz. Eu chamome Maite e estas son as miñas compañeiras Noemí e Lara. E hoxe estamos aquí para contaros a nosa perspectiva dos roteiros, algo moi valorado entre nós. Pois a verdade é que sí, Maite. Ao final, acabamos collendo cariño ao roteiro. Pero non sempre foi así, recórdalo. Non sei se Maite o recorda, pero eu recordo moi ben que pouco nos gustaba a idea de facer os roteiros. A verdade é que sí, Lara. Todo hace buscarlle broncas que si non éramos capaces de facelo. Que quen lle importaba saber onde naceu un poeta, que por encima xa morrera. Como nos equivocábamos. Algo que aprendimos todos no roteiro foi a traballar en equipo, xa que se un comete un erro, témolo que pagar todos. Ao principio, temos que admitir que nos costou bastante, pero pouco a pouco fomos mellorando e dando o mellor de nós. A min o que máis me gustou foi ver como evolucionamos persoalmente. De dicir, non quero facer o roteiro. Cando é o seguinte que facemos? Lembro cando nos designaron o que íamos facer cada un, e a ninguén nos gustaba o que tiñamos. Todo era broncas e máis broncas, e ao final, encántanos a todos o noso posto. Vamos a falar do que consiste o noso roteiro, que é o Vilariño. O noso roteiro ten de título Aldea do Neno Pepe, que a partir de 5 paradas imos explicando a historia de Xosé María Díaz Castro, poeta que dá nome ao noso instituto. Hai 5 paradas. Na primeira parada, chamada Sopa de Versos, Nuria Díaz e Laura Freire dan a benvida aos nosos visitantes. Na segunda parada, a cargo de Laura Filgueiras e David Freire, axudan os visitantes a saber a idade das árbores, pero en sentalar as árbores. Esta parada chámase As árbores de Díaz Castro. E agora imos á terceira parada, que para o meu gusto é a máis divertida, xa que a fago eu, co meu compañeiro, Santi Pereira. Nesta parada, alguén cometeu un crime e teñeno que averiguar baseándose en pistas, que proporcionan elementos propios da aldea. Bueno, continuamos coa miña parada, que é a máis divertida. E así que non lle fagades caso. Esta parada fago aí co meu compañeiro David Vázquez e titúlase Les ou non les. Dámoslle tarxetas aos visitantes e teñen que decidir se irían á escola, si e non, e decir o porqué. E continuaríamos coa última parada, que son os xogos do Neno Pepe, onde os nosos compañeiros Jenny Hernández e Gabi García divirten os visitantes con xogos tradicionais antigos. Non nos podemos esquecer dos nosos anfitrións que son Iria Gómez e Kevin Guizán, encargados de levar os visitantes a cada parada. Tampouco das nosas compañeiras de logística, Cristina Ferreiro e Paula García, que son as encargadas de ter todo en orde antes de que os visitantes cheguen ao lugar. En caso de que algún dos guías enferme, unha delas fará ese papel. E tampouco olvidarnos dos nosos compañeiros de comunicación, que son Natalie Vélez e Martín Rivera. Eles sacan as fotos e logo suben as distintas páxinas web que ten o noso instituto. E por último, eu e a miña compañeira Sarai Pérez facemos a despedida onde lle facemos preguntas aos visitantes e entregámoslle unha torta de millo, algo moi típico no noso entorno, para que aproben e así agradecerlles a súa visita. O que máis nos satisface a todos é saber que os visitantes que chegan aprenden e se diverten ao mesmo tempo. E o máis importante é que nós tamén. E por enriba facemos moitos amigos. Que equivocados estábamos. E, sobre todo, temos a coñecer no roteiro o noso mundo rural, que é moi pouco coñecido. Tamén temos que valorar que nós, os alumnos do IES Poeta Díaz Castro de Guitiriz, poñémonos unhas oriñas no pel dos mestres, que non é unha labor moi doada. Pois non, Maite, non é nada sinxelo a labor do mestre, pero que sí que temos que destacar é que rompemos as regras de educación. Facemos ver a xente que tamén se pode aprender fora desas 4 paredes e que tamén podemos aprender sen estar cun lápiz e cunha libreta na man e que grazas aos roteiros agora valoramos máis o entorno que nos rodea, a diferencia de antes. Temos que recoñecer que ao principio todo isto dos roteiros asustábanos bastante. E incluso ao principio non dábamos crédito do que éramos capaces de facer. Pero unidos como grupo, fixémonos deste roteiro algo moi especial, que esperamos transmitir a todos os visitantes. Entre todos nós fomos dando vida a algo que estaba adormecido, como é a aldea do Vilariño. E o noso obxectivo é que a xente se decate do maravilloso que é o noso mundo rural. As casas, as capelas, os prados cheos de árbores que esconden pequenas historias. E incluso a xente, esa xente que pasaba desapercibida, como foi o caso de Díaz Castro. E mediante os roteiros, queremos que todo o mundo saiba que o universo sería máis pequeno sen el. Moitas grazas por escoitarnos.